A Costa da Morte é un extenso tramo de litoral que descorre dende a localidade de Fisterra ata a praia de Alba en Arteixo e que conserva unha das áreas máis salvaxes e mellor conservadas do litoral galego. Foi precisamente este motivo o que levou a administración competente a declarar este enclave da natureza galega como Zona CEPA, Zona de Especial Protección para as Aves, e Zona CEC, Zona de Especial Conservación, dentro do marco da Rede Natura 2000. Pero que é a Rede Natura 2000? Ante a progresiva perda de espazos naturais e espazos silvestres que estaba a ter lugar en Europa, os Estados membros da Unión Europea acordaron crear unha inmensa rede de espazos naturais protegidos dentro dos países da Unión, co obxectivo de preservar a biodiversidade, os hábitats e as especies biolóxicas que son relevantes a nivel europeo. A zona CEC da Costa da Morte abarca alrededor de 152 km de litoral, dos cales un 38% están ocupados por augas mariñas. Estes espacios conteñen unha grande diversidade de hábitats tales como zonas húmidas, sistemas dunares, praias, turbeiras fósiles, coídos, covas mariñas, rasas cuaternarias, paisaxes graníticos, así como multitude de especies animais e vegetais. De todos estes hábitats, un total de 42, 11 son considerados prioritarios. Nos imos centrar únicamente no tramo costeiro, comprendido entre Oro e Cabo Vilán, e tratar de descubrir que fai que esta área sexa exclusiva a nivel europeo. Invitámosvos a que fagades esta pequena viaxe connosco. Imos alá. Como podemos observar, a franxa costeira é moi recortada e exposta. A altitude da zona non é moi elevada, oscilando entre os 0 e 88 metros. Pero escúchalo no, eres como... ¡Ay, qué bonito! No. Se cae desnutrida. E despois 20 km máis. Mira. E coxo tamén. O Monte Blanco no que nos encontramos é un dos elementos que máis e mellor caracterizan este tramo da costa. Debido ao seu tamaño pódese ver a moita distancia, proporcionándolle á paisaxe unha extraordinaria beleza. Técnicamente, estas formacións reciben o nome de dunas rampantes ou placas eólicas e fórmanse como consecuencia da acumulación da area na ladeira dunha montaña a causa da acción dos ventos fortes e persistentes que sopran no océano cara á terra. A camariña, planta que dá nome ao pobo de Camariñas, é un endemismo galego-portugués que existe en moi poucas zonas de Galicia. A poboación aquí existente considérase como vulnerable. É unha das máis importantes de Galicia. Número 11 e o 12 que queden aquí comigo. 11 e 12 quedan aquí. Este sistema de dunas litorais son de enorme importancia e encóntrase entre os hábitats europeos que gozan da máxima protección. A abundante vegetación que habita neles afunda raíces no interior da duna, detendo o seu movimento polo que se converte nunha duna fixa. A camariña, o cardo de mar, o tomelo, a espigadilla, diversas gramíneas e outras moitas especies participan nesta función de fixar as dunas. Destacarase mesmo a presenza de ompalodes litoral e subespecie, gallécica, considerada como unha especie prioritaria, tendo por tanto un nivel de protección especial. Achegámonos á costa para estudar os seres vivos que habitan e que desafían os embates do mar. Comprobamos que a riqueza e variedade de organismos mariños é enorme. Anémonas, crustáceos, esponxas, equinodermos, algas, golfos, peixes e incluso o mismísimo percebe, que nos proporciona unha idea de importancia e de bravura destes ecosistemas. Alá atrás había uns que eran máis grandes. Mira, non, aquí te do luz. Ali Un dos elementos característicos deste litoral é que demostra o alto grado de exposición da costa e a presenza das chamadas praias de canto ou coídos. Estas están formadas por acúmulos de pedras, máis ou menos grandes e arredondadas, orixinadas pola erosión e o forte embate das ondas mariñas. Nos arredores de Cabo Vilán é o cementerio dos ingleses. Hai vos exemplos deste tipo de formacións. Charcas. Ahora imos avanzar pola zona litoral.
Vale, detrás de mí, veña. Pasa. Ahí va. Hola Luis, ¿qué tal? Esto que pones piedras, Bien, Iván, bien. O cemiterio dos ingleses é un mudo testigo da bravura desta costa. O buque escola da Armada Inglesa, Serpent, chocou contra os arrecifes da Punta de Boi e encallou nesta costa. No naufraxio morreron 172 mariñeiros e só sobreviviron 3. Foi naquelas pedras dali. 3 chegaron a nado, era de noite, eran as 11 da noite. 3 chegaron a nado a esa zona de aí, de 13, e foron camiñando hasta Xaviña a pedir axuda. Todos os corpos dos mortos por aí por as praias por as que acabamos de ir. Por moita xente é considerado o epicentro da Costa da Morte. O epicentro da Costa da Morte. Tanto en esa dirección como en esa outra hai moitísimo espacio de costa completamente salvaxe. Completamente. Aparca aí. A existencia do foxo do lobo, especie de trampa que usaban os gandeiros para controlar as poboacións de lobos, fálanos da existencia nesta zona de outro dos animais míticos da fauna galega. A CEC Costa da Morte é sin dúbida unha área excepcional para a observación, estudo e conservación de moitas aves do litoral. Así, no Cabo Vilán, por exemplo, e nos illotes de Vilán de Terra e Vilán de Fora aniña a gaivota tridáctila, constituindo unha das mellores colonias desta especie na Península Ibérica. Tamén aniña nestes peñascos o cormorán moñudo, unha especie que cada vez encontra máis dificultades para desenvolverse no noso litoral. É o escasísimo arao común, especie emblemática a nivel galego e amenazada por múltiples perigos e cuxo status actual é incerto, podendo incluso ter desaparecido da zona. Queremos tamén chamar a atención sobre a presencia dos sistemas dunares da Pilla da Papuda. Se trata dunha especie que, debido ás súas costumes de aniñar directamente sobre a area das dunas, é especialmente sensible á presencia do ser humano, o que fixo que a Xunta de Galicia elaborara un plan de recuperación, como tamén o fixo para a escriventa das canaveiras. Por outra banda, Cabo Vilán é un batólito, unha enorme mole granítica con múltiples e interesantes formas xeolóxicas, como laxes, penedos, pías, cacholas, e que está sometido a unha intensísima meteorización por efecto do aire salgado, do mar. Esta enorme formación xeolóxica, xunto con outras como areais, dunhas placas eólicas e coídos, fixeron que este tramo de costa fose incluído no catálogo de puntos de interese xeolóxico de Galicia. Por último, temos que facer referencia ás ameazas que sufren estes ecosistemas e que poñen en perigo a súa conservación. A presenza de especies invasoras, o turismo masivo e irresponsable, as construcións ilegais e o furtivismo son algunhas delas, polo que pensamos que unha xestión acertada na que se compatibilice a conservación dos ecosistemas, as actividades tradicionais e os novos usos relacionados co turismo medioambiental e co ecoturismo resulta fundamental para que este inmenso proxecto de conservación europea sexa o principio dunha nova era na relación entre o ser humano e o medio ambiente que nos rodea.